Eh, bueno, meu nome é Miguel Paz. Antes de nada, eh, agradecer o Matadoiro de Compostela que nos cedera este espacio. Eu pertenzo ou participo no círculo de Podemos de Compostela. E solicitamos este espacio principalmente para poder facer un encontro con distinta xente da sociedade sobre o concepto da renda básica cidadá e incondicional. No espazo participaron economistas, entre do movimento feminista, abogados, politólogos. A idea que tiñamos era facer esa aposta pola pedagogía cidadá para mostrar como unha renda cidadá e incondicional pode ser capaz de ser un asente transformador, porque pensamos que grazas a que exista esa renda, o que podemos fomentar é que non exista medo. O medo é un factor político fundamental no que a xente cando vai negociar un posto de traballo ten medo e acepta unhas condicións que son prácticamente inhumanas en moitos aspectos. Con esa renda o que podemos facer é que o medo cambie de bando, podemos facer que as circunstancias sociais na que vive a maioría da sociedade se transformen e cheguemos a outra sociedade. Eu penso que penso realmente que fomentar espazos de participación onde distintas xente, distintos colectivos, distintas asociacións participen e teñan puntos en común e nos encontremos entre nós, nos veamos as caras, a xente que participa no momento asociativo compostelán é fundamental para poder construir unha cidade participativa. e penso que un paso adiante, a remodelación deste edificio de cara a unha a un punto de encontro, a un punto de participación. Eh, entón, a nosa idea debe ser seguir traballando neste espacio, penso que é moi importante, penso que é moi importante que entre a xente das asociacións nos veamos, nos toquemos, nos eh, academos esa querencia que debemos de ter entre todos para poder sair despois á rúa e tentar transformar non só a cidade, senón o país e o Estado e ademais, eh bueno, simplemente o que decía ao principio, agradecervos a ao matadoiro, agradecer a David en particular e a súa amabilidade no primeiro día.